Nicolás Varela aproveitou a roda de prensa para facer balanzo da presenza de Lalín na mostra Espocidades, organizada polo Eixo Atlántico. Polo stand lalinense pasaron centos de persoas, con maior afluencia o venres e o sábado. Vendo un pouquiño esta primeira ocasión que se realizou esta espocidade, e vemos que tuvo bastante éxito, estaba ben situada, a verdade, porque na esplanada do Corte Inglés iso xa che asegura un número de visitantes, e así sin tirar ni moito polo alto ni moito polo baixo, penso que 300 personas diarias, 300 visitantes houbos. Os sábados, os viernes e os sábados foi cando máis visitante houbo, e sobre todo o día da degustación, que se o facemos todos os días teríamos ali 20.000 personas, non? Os visitantes interesáronse especialmente polo pan lalinense. O máis preguntaban era polo pan. Sí. O pan era, incluso viñeron panadeiros para ponernos en contacto cos panadeiros de aquí, para ver se podían intercambiar super de receitas. A mostra da Lalín por Car tamén chamou moita atención, ao igual que na Semana Verde.